Empecé xa aos 20 anos ou 20 e tantos a ir ao marisco porque gustábame ir ao marisco, gustábame íbanos ás sollas, íbanos a todo no mar, que nós estamos moi pretiño do mar, e íbanos hasta as 2 da mañán ou así a pescar as sollas, e íbanos nos barcos a remar, e íbanos moi contentas, e o marisco gustoume. Eu empecé no 80. O que pasa que era eso, primeiro non era profesión, tiñas os fillos, ibas cando podías, e así. Pero sí. E despois os últimos 25 anos seguido, porque era un medio de poder traballar e máis crear os fillos. E máis despois gustoume, pero o primeiro foi así. Tiña os meus fillos pequenos e podía ir mariscar e máis crialos. Fui mariscadora fai moito tempo, pero estudiei e agora estou traballando do que estudiei. Estudiei económicas e traballo nunha asesoría. Eu estuve mariscando cando estaba estudiando, porque antes o sistema de distinto que podías mariscar pois sin seguro, sin tantas normas como agora. Entonces eu cando estudiaba nas vacacións iba a mariscar antes de empezar a carreira. Empezaría pois aos 11 anos ou 12 mariscar. Recortábanos a ameixa babosa, a ameixa fina, que daquela non había japónica, que agora haina, máis berberecho. Tiñamos que seleccionalo todo a man, que non había as máquinas, tiñamos que nos levar o marisco e seleccionalo todo, tiñamos unhas argolas para medir as ameixas, e tiñan que, non podían pasar deso a primeira, a segunda e a terceira, tiñamos que seleccionar todo iso. Antiguamente era así. Usábamos o sacho, o rastrillo pequeno, o rastrillo de mau, o rastrillo grande de rastrear e o sachiño pequeno cando íbamos aos ollos. Que antiguamente íbamos con rastrillos pequenos e despois a cambiou a ver uns rastrillos máis grandes do lombo, e antes íbamos con as botas baixas e uns rastrilliños pequeniños que eran como para enseñar patatas e iso. Puñéronlle unhas rediñas, virábanos para que quedara ali o marisco. Na agua non se podía mirar. Íbanos unhas botas hasta así aquí a rodilla. E despois cambiou que empezamos a ir nun barco. Nos íbanos nun barco e íbanos sete mulleres en cada barquiño e íbanos catro a remar, a bojar e unha así clara atrás. Todo viñenos aquí a Micela, viñenos aí ao Requeixo, a barquiña, alá ao medio do mar, que non nos podíamos ir a calquer sitio, porque íbanos no barco e baixábanos en calquer sitio. E foi despois cando empezou a vir os traxes xa de naupleno. E estaban os camións e collíanche os sacos do berberecho, e ti ibas no lombo cos saquiños de 20 kilos, de 30 ou de 40, depende o que mariscaras. E outros traían o freixo, os que iban polo mar, os homes de cada persona, pois traían nos barcos e pois nós viñemos a vender o freixo. Non é como agora, que agora van nos coches e veñen e venden ali na longa de Testale ou na do Freixo, xa é moi diferente. Pero nós así, cando íbamos nos barcos, e despois empezamos últimamente, tiñamos xa un fora bordo, mas tiñamos un botiño xa para ir directamente a pescar. Os trajes hasta aquí, metíanos hasta aquí ao pescozo na agua e todo iso. Foi o que cambiou, cambiaron moitas cousas. Claqueta. Claqueta. Foliada de Muros 2, toma 3. Foliada de Noia, toma 4. Foliada das Rías Baixas, toma 1. A marea son 3 horas, 4 horas normalmente, marea baixa, e hai que coincidir cando esa marea baixa, que senón non se pode traballar, que está o mar totalmente cheo, e non entras, que te afogas, que non das calo. E entonces vamos na marea baixa sempre, pero pola tarde, a partir das 5, hai unha norma que non se pode ir. Agora xa despois empezaron cos carnés da Xunta, que antiguamente non nos facían falta nin nada, e podías levar para a casa o que querías e andar libremente. E despois xa foi cando os carnés da Xunta, Todo, e sabía que andar con máis cuidado, tiñas que levar aqueles kilos que che puñían, que che poñen, vamos, na lonja e todo, e non te pasares nin nada. Os cupos danos cada cofradía, pon as normas según a demanda. Normalmente, ao primeiro eran a 25 kilos de berberecho e 10 ou 5 de ameixa, pero iso vai según as cofradías teñan demanda. Se teñen moita demanda, dan máis kilos, se teñen menos demanda, baixan os kilos pa que o precio non se baixe de todo. As mulleres no mundo rural, tanto as do interior como as da costa, están silenciadas na historia. Cando estudiades historia, que estudiades? Algunha reina? Isabel II ou algún personaje así. Nada máis. O resto quedan dentro do que é o pueblo, non? Unha masa ingente de personas donde non se particulariza, e moito menos no papel da muller, un papel que foi fundamental ao largo da historia. Entonces, eu o que quería era darlle visibilidade a ese traballo que realizaron as mulleres da nosa ría, da ría de Muros Noé. Descubrí moitas cousas, sobre todo pois relacionado con mulleres daqui, da nosa zona, mulleres que en pleno siglo XVII eran grandísimas empresarias, tiñan barcos de pesca, barcos que chamamos hoxe barcos mercantes, tiñan tamén o que era fábricas de salazón de sardiña, tiña unha serie de empresas que desenvolvían elas solas, sin ningún home, algo moi complicado naquela época, porque a muller tiña que estar sempre tutelada, si non por o pai, por o marido, si non por o irmán. O compañerismo, a solidariedade que tiñan entre elas todas as mariscadoras, porque unhas das fontes que eu utilicei foron mulleres vivas, mulleres que estaban entre os 65, 90 e pico de anos, que toda a súa vida se dedicaron ao marisqueo aquí, na nosa ría, e que mostráronme hasta que punto a nosa sociedade cambiou. Cambiou e desde algún punto de vista eu creo que para mal porque agora creo que somos máis materialistas. Daquela tiñan, digamos que moitos menos recursos dos que temos actualmente, e o pouco que tiñan o compartían e se axudaban mutuamente unhas ás outras, tiñan un respeto por o medio ambiente moito maior do que temos agora. Eu penso que a corto prazo ao mellor non se van a notar moito os efectos, porque como sabedes o cambio climático é algo que se vai notar a medio ou longo prazo, non? Pero sí que nun período de tempo máis longo sí que vai ter efectos sobre o marisqueo, evidentemente, porque vai subir a temperatura da auga e o propio marisco, tanto o berberecho como a ameixa que se colleita nesta ría, vive nun rango óptimo de temperaturas. O día que suba a temperatura da auga, pois encontrarase máis incómodo e empezaralle a ser máis difícil sobrevivir neste medio. Igual que se o cambio climático fai que se acidifique a auga do mar, o que complicaría tamén a manter para o marisco manter a súa estrutura, a estrutura das súas propias cunchas, non? Porque a acidificación do océano produce a descalcificación dos materiais. Porque isto, cando eu empecé, nin era profesión siquiera. Loitouse moito, fíxose que fora unha profesión, despois obligáronos, que foi unha cousa maravillosa, a meternos no seguro, que non podíamos mariscar sen seguro. Entonces obligáronos a iso, e por iso agora as que nos jubilamos agora cobramos todas. Se non, aínda estaríamos indo hasta que caéramos ao mar, porque non tiñamos seguro. Que sinto, pois, nostalgia moita, de ir a mariscar moito, temos moita, aquel de ir, aínda tiñamos cas ganas que nos temos agora, que aínda tiñamos ganas de ir, aínda volver. Eu propuxen a miña avó porque cando era pequeno falábame moito de cando iba a mariscar, díxome que gustaralle moito asistir, sobre todo contar as súas cousas para que non se olvidaran. Oi, non, Dios queira que se dedique a outra cousa. Se ten a dedicarse a outra cousa, é mellor que se dedique. Non é que sea malo, pero se lle fai falta, pois todo vai ben. Pero se non, se se libra sin ir a eso, mellor. A verdad, propuxen a miña nai porque eu sabía que ela mariscara unha vez na súa vida, pero nunca é un tema do que nunca solemos falar. Non sabía que empezara a ir a mariscar tan cedo, porque empezou con 11 anos mentras estudiaba. Entonces, pois ahora compaginar eso cos estudios, a verdade é que é algo, pois, bastante difícil, porque eu creo que, pois, non che daría moito a vida para estudiar e poder ir traballar a ganar os cartos.